Creo que é un motivo de orgullo decir que esta fin de semana vai chegar o acelerador para o Centro de Protonterapia, xa están facendo os profesionais a formación e Galicia será a primeira sanidade pública en España que teña un centro de protonterapia coa instalación a partir deste fin de semana. Señora Pontón, vostede siga degradando, siga difamando que nós seguimos traballando. E remeto xa, señor presidente. Poñemos en práctica medidas serias para seguir mellorando a atención primaria. Aumentamos, xa non lle digo comparando co que vostedes investían en atención primaria moitísimo nestes anos. Por que é necesario? Porque fai falta. E porque así se mellora unha sanidade pública de xeito eficaz. Os primeiros en ofrecer prazas fixas con concurso de mérito, sen acudir a oposición. Os primeiros en ter un sistema para prazas de difícil cobertura. Os primeiros en ofrecer contratos estables de 3 anos aos MIR en primaria nada máis acabar a formación. Incorporamos novos servicios como nutricionistas, 21 novos psicólogos clínicos este ano, equipos de última tecnoloxía. Isto é o que fai un goberno serio que aposta para a sanidade.